estar hoxe aquí convosco para lanzar o número 6 da revista Calaiquia ou Calaiquía, como queren algúns dos nosos consocios que se pronuncie esta denominación grega da Galiza. Levamos xa, por tanto, máis dun ia dicer un lustro, mas son 2 revistas por ano, non? É a metade, levamos 3 anos de elaboración desta revista, que é, digamos, o órgano de expresión da Asociación de Estudos Galegos, a AEG, cuxa sigla coincide cunha importante fábrica alemá de produtos electrónicos, espero que iso sexa auspicioso. Esta é unha revista, como a propia Asociación de Cultura, un conceito de cultura moito amplo, que, como veremos, e como mesmo se reflecte neste número, abranxe a arte, abranxe a literatura, a filoloxía, e abranxe, pois, a ciencia dun punto de vista divulgador. E, de facto, algo de todas esas áreas veremos neste número. Entón, eu, na miña intervención, voume referir a un dos artigos no cual tive máis participación. Saben que é unha participación indirecta, como veremos, algunha ligazón teño con el. Aquí, realmente, a ligazón máis intensa cos artigos da revista é a do Xorxe, porque publica un interesantísimo traballo do campo da antropoloxía cultural. Xa despois nos explicará cual é o tema. Entón, non sei cual é a orden ideal de intervención. Se callar o Xorxe, como é o que probablemente máis vai a falar e con maior coñecimento de causa, se callar é mellor deixalo para o final, non? Entón, agora, por exemplo, cedería a palabra ao compañeiro Víctor. Bueno, pois, moito obrigado, Carlos, Xorxe, e a vos por estardes aí, a Cartabón por ceder, como acostuma, este local. Ben, eu non son lingüista, nin nada desto, son simplemente amigo destas 2 persoas que están aquí a miña beira e, pois, quixera nunha breve intervención, porque, efectivamente, Xorxe é o que máis falará sobre este tema, e eu, como estamos nun ámbito que é o do reintegracionismo, eu quixera, tendo en conta que isto é simplemente, xa digo, un ensaio, pois falar pouquiño, 5 minutos, 10 minutos, e xa está. Simplemente quería reflectir sobre un aspecto co que se acostuma falar e sobre o que se acostuma incidir, que sobre a normativa eu neste ano cúmplese 40 anos do meu primeiro libro, levaba 35 anos publicando ininterrompidamente en Galaxia, e polo cambio que levei a cabo de grafía, digámoslo así, no ano exactamente debeu ser 13 ou 14, hai 5 anos, pois, digamos, féchanseme as portas a esa editorial e a todas as demais, quitando, creo que hai unha ou 2 que publican en calquera normativa. Entón, eu quixera, xa digo, reflectir nunha idea e compartillar convosco unha idea que procede dunha frase que nestes últimos 5 anos se me repetiu bastantes veces, que foi: que importa? Efectivamente, eu o que vexo aquí, pois nos teus últimos textos, é que isto é galego, pero a única diferencia que vexo é que hai unha grafía. Efectivamente, hai unha grafía e algo máis, non hai unha depuración do léxico, etc. Moitas formas que non son aceptadas pola academia, eu pois utilizo-as. Fago unha paréntese porque se me acaba de vir agora, de verdade que non traía preparado isto que vou dicir, e penso en algo como isto que vou dicir agora. Vos, por exemplo, buscades no dicionario da Academia, da Real Academia Galega, a palabra formoso, e esa palabra non existe, existe fermoso. Resulta que esa palabra ven do latín formosus, como moita xente que está aquí isto seguramente sabe, en portugués dice formoso, pero tamén se di formoso en italiano, por exemplo. Pero eso podes decir, bueno, pero en definitiva non somos nós. Eu creo que nós non somos nós somos partícipes, somos parceiros dunha área máis ampla, non?
Pero resulta que se un entra no nomenclator, está na rede, nomenclator de apelidos de Galiza, resulta que busca o apelido Fermoso e creo que se encontran 13 apelidos famosos, todos eles na cidade da Coruña. Pensade en cada un de vos, no voso primeiro apelido, ou segundo, que queirades, e cantas persoas se chaman como ese voso apelido. Pois será o teu pai ou a tua nai, tíos, curmáns, fillos, se houber. Entón é fácil que esas 13 persoas pertenzan a unha única familia. O que é obvio é que hai unha única denominación de Fermoso e está toda localizada en Coruña, capital. Teclea un Formoso e creo que son 900 e pico apelidos distribuídos, creo, non quero mentir, pero creo que son en 67 concellos do norte, do sul, do leste e do oeste. Fecho paréntese. Quero decir que como este exemplo, que sinceramente me acabame de vir agora a cabeza, habería infinitos, por exemplo, unha voz totalmente fechada, digamos, inadmisible, que é propio, bueno, pois eu cos meus propios ouvidos recollín propio en Palas de Rei e recollino nun lugar que sempre dubido, non sei se é o do Concello de Cerdedo ou da Estrada, un sitio que lle chama un lugar, non é unha parroquia, é un lugar que se chama o Cruceiro do Pego, alén digo o Pego, isto, e aí escoitei nunha tarde falando con un paisano que non era reintegracionista, porque levaba un sacho e era un tipo de 50 e tantos anos e a súa mai, pois escoitei con total claridade propio e propiedade. E iso négase. Ben, volvo a donde estaba. E entón díseme que, bueno, verdadeiramente eso, por unha grafía paga a pena isto pelexarse. Non o meu caso, como comprendedes, é insignificante, pero aquí do que falamos non é do meu caso, sino da estrategia de todo un país, non? E entón digo, bueno, pois resulta que políticamente eso non é importante, é dicir, non ten interese. Pois vamos á historia. Entón resulta que se un se fixa, 1789, Revolución Francesa, e unha das primeiras medidas que se encontran é, digamos, reaxeitar a normativa. Por certo, unha normativa, non nos vamos meter aí, unha normativa que ten unha fonda pegada de clase como corresponde á burguesía, que por moi revolucionaria que fora en 1789 era burguesía ao fin e a cabo. Si un vai pois o chinés, bueno, ve que co triunfo de Mao hai unha reformulación, eso que lle chaman o chinés simplificado, tal. Si un continúa e vai ao vietnamita, ve como cando entran, eu penso que deben de ser os xesuítas, mudan o digamos, a escrita, porque aquí estamos falando de grafías, mudan a escrita, unha escrita moi parecida ao chinés, é dicir, vamos con base no chinés, ou con, digamos, con familiaridade co chinés, por unha escrita occidental. Vemos como, despois da Revolución Soviética, se uniformiza en repúblicas que son maometanas, etc., e que teñen unha grafía europea como o turco e introdúcese así o caso cirílico. E como isto podíamos, non quero aborrecervos, e como isto podíamos seguir poñendo exemplo tras exemplo. É dicir, que efectivamente da mesma maneira que ese dito de que o gaiteiro acompaña o reximento inglés, pois a normativa, o troco normativo acompaña en gran medida pois a procesos nun caso de importante cambio social e no outro, pois, como o caso do que estou a falar de Vietnam, de corte colonial. Eso por un lado. E por outro lado, e aquí xa termino, gustaríame facer tamén fincapé nun tema, non? Querería subliñar un tema, e é que quen defende isto? Pois defende isto a Real Academia Galega. E o que vou dicer non creades de verdade que me fai moi feliz, entre outras cousas, porque aí dentro eu teño amigos ou amigas e algunhas delas ou algúns deles son sinceramente persoas comprometidas co seu país, coa lingua, coa cultura deste país. Pero a verdade é que a Real Academia Galega durante anos e anos e décadas expresouse en español. Despois da guerra, a Real Academia Galega comeza un dicionario que decide paralo no C, entre outras cousas porque non debía haber moita vontade de traballo, e
A Real Academia Galega, pois, mantén cousas tan peregrinas como manter a Franco de socio de honra até o ano, exactamente, creo que 2012. Ou seja, até que, como que di, até onte pola tarde. E non é iso o grave, senón que o grave é cando unha persoa se dá conta que ali está Franco, ainda Franco, pois o difuntiño ainda estaba donde estaba, agora xa non está, digo, pois que me intenta que eso se mude, pero para mudar eso fan falta 3 asignaturas, e para conseguir unha era desta persoa, e para conseguir as outras dúas asignaturas costa ferro e fariña. Quero dicer que non vexo eu na academia digamos, peso nin ético, nin político, nin de compromiso co país como para defender eso. E agora de verdade que termino, e tamén sería interesante ver como nace esta normativa. Esta normativa, dito en 3 palabras, nace da seguinte maneira. No ano 1970, resulta 1970, é importante este dato, faltan 5 anos para que morra Franco e polo tanto estamos en plena ditadura. No ano 1970 hai unha lei, eu recordo que en ese momento eu estudaba en Santiago, estaba estudando ali, hai unha lei que se chama a Lei Villar, que decide a introducción, Villar Palasí, isto que decide a introducción do euskera, do catalán e do galego no ensino. E entón, claro, o feito de introducir os idiomas, como decían eles, vernáculos, como se o español non fora vernáculo en Castela, por exemplo, pois implicaba unha normativa. E entón é cando se crea, en 1971, o Instituto da Lingua Galega, e aí hai que nomear alguén para que o dirixa. E hai 2 persoas. Unha é Ricardo Carballo Calero, unha persoa que ten escrito nesa altura libros de poesía, de narrativa, de ensaio, que ten feita xa unha monumental historia da literatura galega, unha historia que debe andar polas 800 páxinas, e logo ensaios críticos sobre Rosalía, Condal, Purros, etc. E esa é a persoa. E frente a eso está outra persoa, Constantino García, que non ten en ese momento absolutamente nada. É asturiano, leva vivindo en Galicia, pois creo que en ese momento leva 4 ou 5 anos, creo que ven nos 65 ou 66 a vivir para aquí, que dá as súas clases, como non podía ser de outra maneira, en español, pero que non é o estilo rexo, entre outras cosas porque Carballo Calero, fora dos participantes no estatuto, loitara ao pé da República, fora condenado a 25 anos de inhabilitación, 12 anos de cárcere, que logo quedan en menos, e esa é a orixe, xa digo, de todo este problema. E para terminar, e agora de verdade, doeme especialmente unha cousa. Doeme especialmente que, non vou dicer nomes, que importantes, por decirlo así, non, importantísimos membros de importantísimas editoriais galegas, falando en petit comité, din, eu penso que o reintegracionismo ten razón. Ou importantísimos membros da Real Academia Galega din, isto hai que acabar con el porque é unha loucura. Ou importantísimos membros de importantísimas editoriais galegas din, temos este problema da normativa que nos metimos neste e agora non sabemos como sair. É dicer, é un digamos, como decidi normalmente, un segredo a voces que a discrepancia é absoluta en moitísimos níveis, ademais importantes, pero por aquelo de non dar ceder, e non sei, supoño que será por cobardía, pero tampouco sei moi ben por que acontece isto, pois estamos nesa situación, e remando contra todo, incluída a lei. No ano debe ser 94, seguramente que Carlos ou Xorxe saben co dato, eu creo que no ano 94 ou 95 hai unha sentenza do Tribunal Superior de Xustiza de Galiza que asegura que ninguén pode ser discriminado pola súa grafía. E iso que pasa hai 19, 6, digamos, 25 anos, síguese sen respetar, síguese ignorando que mesmo hai sentenzas
emitidas polo Tribunal Superior de Xustiza de Galiza en, pois, chamadlle como queiras, en norma reintegrada, en galego-portugués, en galego histórico, en galego internacional, como queirades. E perdoade que me estendín máis do que pensaba. Bon, depois deste encuadramento lingüístico tan interesante que acaba de efectuar o Víctor, é a vez de eu me referir nomeadamente a un dos artigos deste número da revista. Por tanto, a miña focaxe vai ser moito máis concreta, mas antes quero pasar en revista a variedade de artigos que temos neste número 6, e entón encontramos, para verdes o leque, o amplo leque que abranxe esta revista, temos un artigo de política feminista, temos un artigo de política sobre socialismo, unha ciencia política sobre socialismo, temos un artigo de divulgación científica do campo da ecoloxía e da zooloxía, centrado na truita e nos ríos galegos. Temos o artigo do Xorxe, un interesante estudo do campo da antropoloxía cultural sobre o tema concreto que despois nos vai comentar. E temos un outro artigo, ao cual agora me vou referir un pouco máis en extenso, respecto do cual a miña ligazón é que eu orientei a tradución do artigo. Eu son profesor de tradución na Universidade de Vigo, e aí acho que dous anos lectivos tiven un alumno moito brillante nas aulas de alemán galego, de traducción alemán galego, que quixo facer comigo o traballo de fin de graduación. Entón eu propúxenlle facer un estudo, a tradución e o estudo da tradución dun artigo de divulgación dun tema que veremos agora, un tema bastante curioso. Este alumno chamase Xorxe Pérez, convidámolo para vir hoxe aquí, mas tiña moitas ocupacións e non pudo vir. Este é un artigo escrito por un historiador alemán que se chama Martin Schneider, e o tema é o seguinte: quero que, digamos, o público chegue a ver o tema pouco a pouco, para vermos o curioso do asunto. Este artigo, digamos que traza a traxectoria vital e profesional dun enxeñeiro alemán que en 1932 comeza a traballar para as Forzas Armadas alemás. En 1932, isto é importante. A partir de aí, tórnase membro do partido nazi. E non só iso, tórnase membro da SS ou do SS. Lembro que o SS é unha organización do regime nazista que foi xulgada en Nuremberga como unha asociación criminal, non? Tiña varios ramos, abranxía pois un ramo que executaba a política racial, outro ramo que formaba unidades militares extremas dentro do exército alemán, outro que era dos servizos secretos de información, espionaxe, por tanto, outro que sería os campos de exterminio e os campos de concentración. Bon, en esencia, a quinta esencia da maldade do regime nazi. Bon, tórnase membro da SS, desempeña un papel fundamental no desenvolvimento dunha arma estratégica que, como veremos, é a chamada V2, que é unha especie de mísil que causa millares de mortos no final da guerra, sobre todo na Inglaterra e nos Países Baixos. É un protegido de Albert Speer, que foi o ministro de armamento, como sabemos, e favorecido en múltiplas ocasións por Adolf Hitler. É verdade que tamén ás veces antagonizado por Himmler, non era, digamos, da simpatía de Himmler, mas foi protegido por Hitler e sobre todo por Albert Speer. Era coñecedor e de facto beneficiario de traballo escravo de millares de presos internados nun campo de concentración, o de Mittelbau-Dora, que era na realidade era un subcampo de Buchenwald, do famoso Buchenwald, traballo escravo, a partir do cual se calcula que houve 20.000 mortos polas brutais condicións de vida dos presos. E esta é a figura, a personalidade glosada neste artigo. Bon, parecería que a conclusión é que este artigo, de carácter histórico, trata sobre un hierarca nazi
que se torna un criminal de guerra, un criminal de Estado. E en boa medida si é, mas isto dá unha reviravolta. A final de contas, este artigo trata sobre un heroi nacional dos Estados Unidos. Chámase Wernher von Braun e foi o pai do pouso na Lúa. Pouso na Lúa, do cual se completan agora 50 anos, como sabemos. Quen era este Wernher von Braun? Pois, como dixen antes, era un enxeñeiro que traballou nunha área da técnica e da ciencia en que a Alemanha nazi se situou en primeira liña, que era a técnica de foguetes, por tanto de construción de míseis, e reconvertido camaleónicamente para técnico de astronáutica, onde, en fin, chega mesmo a tornarse director dun dos grandes proxectos da NASA. Como é que acontece esta camaleónica conversión, non? Ou inversión? Pois, grazas, sen dúbida, á intelixencia desta persoa e tamén en grande medida, como se ve aquí no artigo, ao seu oportunismo, a sorte e a perseveranza. A perseveranza é unha grande virtude. Entón, para completar este esforzo, voume permitir ler algúns trechos para veren tamén un pouco como traduciu este alumno, traduciu con grande solvencia. O pouso na Lúa, conseguido polos estadounidenses a 21 de xullo de 1969, foi antecedido por unha corrida tecnolóxica entre os Estados Unidos de América e a Unión Soviética que duraría moitos anos no cuadro da Guerra Fría. Foi esta unha guerra vicaria, travada por razóns propagandísticas e militares, na cual o obxectivo de ambas as partes era demonstrar a superioridade tecnolóxica e, ao mesmo tempo, político-económica do seu propio sistema. Alén diso, tamén debía ser establecida unha fachada de ameaza militar, xa que se podía dar un uso bélico á tecnoloxía astronáutica. No lado estadounidense desempeñaría un papel determinante o enxeñeiro alemán Wernher von Braun, quen durante o nacionalsocialismo desenvolvera o Aggregat-4, a mal afamada arma de represalia V2. Após a Segunda Guerra Mundial, von Braun foi capaz de deixar a súa pegada na investigación de foguetes estadounidense e en 1969 ficou consagrado como o pai do pouso na Lúa. A equipa de von Braun desenvolveu en pouco tempo a versión Juno 1 a partir do mísil Redstone, ou antes, a partir do mísil balístico de medio alcance Júpiter C, cuxa concepción derivaba do Redstone. Seguidamente, no 1 de febreiro de 1958, o ansiado lanzamento do Explorer 1 foi efectuado coa axuda deste foguetón. Unha década depois, von Braun mesmo había de entrar nos libros de historia como o pai do pouso na Lúa. Non obstante, que von Braun, na súa cualidade de máximo responsável pola construción na Alemanha da V2 e de antigo membro do partido nazi, e da SS, tivese pasado a morar nos Estados Unidos de América e aquí chefiase proxectos desta envergadura, precisa sen dúbida de unha explicación. Quen era Wernher von Braun e como é que chegou aos Estados Unidos? Entón, este é o tema deste interesantísimo artigo. Na cidade bávara de Garmisch-Partenkirchen, isto xa no fin da guerra, da Segunda Guerra Mundial, o grupo de cientistas en que se encuadraba von Braun foi interrogado, e von Braun redixiu o documento Sinopse do desenvolvemento de foguetes a combustible líquido na Alemanha e as súas perspectivas de futuro. Tanto a súa disposición a cooperar cos estadounidenses como o título do escrito patenteaban o seu ofrecimento, xa que podía contarse co interese do bando estadounidense, unha vez que nese momento a investigación de foguetes alemá era máis avanzada. Co pano de fundo de unha confrontación emerxente entre os Estados Unidos de América e a Unión Soviética stalinista, esa investigación podía tornarse nunha importante base para o desenvolvimento de un armamento propio, e por esa razón, certos cientistas e enxeñeiros alemáns foron especificamente procurados no cuadro da Operación Overcast. Desde o outono de 1945, o exército británico tamén se esforzaba por obter coñecimento tecnolóxico sobre a V2 a través da Operación Backfire.
Da equipa alemá de foguetes surxiu, sob a lideranza de von Braun, unha comunidade estreitamente unida. A observancia de unhas normas sobre o que os membros do grupo podían e o que non podían dicer, así como os esforzos para deixaren o pasado atrás e aproveitaren esta nova oportunidade, fixeron con que as lembranzas de Peenemünde, que era o centro de investigación nazi onde foi desenvolvida esta arma, se fosen esbatendo e comezasen a brillar nunha luz idealizada, o que conduciu á mitificación da investigación de foguetes nacionalsocialista. Con tal disciplina autoimposta, nesta comunidade fortemente unida non cabía esperar perseguizóns nen acusazóns, e de facto, en 1955, von Braun tornouse cidadán estadounidense. Bon. Por todo iso, o episodio máis sorprendente foi o acontecido total, onde Braun e algúns dos seus principais colaboradores foron detidos brevemente pola Gestapo. En cualquier caso, deste episodio non se pode inferir unha oposición por principio ao nacionalsocialismo ou aos fins militares da súa investigación de foguetes. Alén diso, von Braun foi o director da subcomisión para a inspección final dos A4 previstos para a súa produción maciza e visitou o campo de concentración Mittelbau-Dora. Neste contexto parece pouco probável que non soubese nada das correspondentes condicións de traballo e que nunca tivese visto algún preso. No entanto, as preguntas desagradáveis terían sido perturbadoras no lado estadounidense após o final da guerra, e só foron formuladas máis tarde, de modo que o papel de von Braun só sería analizado de forma máis crítica a partir da década de 1970. A influencia de von Braun excede largamente o pouso na Lúa. Por un lado, elaborou estruturas de xestón que permitiron levar a cabo de unha maneira eficaz grandes proxectos da orden da grandeza do programa Apollo, con máis de 20.000 empresas envolvidas. Por outro, tamén foi fundamental para o desenvolvimento do vaivén espacial na súa cualidade de transporte espacial reutilizável nas décadas de 1970 e 1980. Bon, estes trechos que acabo de ler dan entón para ver que se trata dun estudo histórico e que tamén inclúe algúns aspectos de divulgación técnico-científica. Un estudo que, para alén dos aspectos máis técnicos, digamos que fai un balanzo tamén ético da traxectoria desta importante personalidade da Alemanha nazi e da Guerra Fría no bando estadounidense. Entón, acho que este artigo de Martin Schneider, traducido polo meu exalumno, contribui decisivamente para a cualidade deste número que tamén se ve moito valorizado polo traballo que nos vai a presentar agora o Xorxe. Obrigado. Boa tarde. Este é o formato breve e imaginado de longo do que somos capaces. Vou tentar sintetizar un pouco entón o tema do meu artigo. Ás veces os camiños e as voltas da vida elévanos por extraños lugares e fannos encontrarnos con persoas, con paisaxes, obxectos, ideas ou fantasías que depois de nos encandearen intensamente esvaécense nalgúnas ocasións de maneira definitiva e outras veces voltan, reaparecen sen saber por qué, ás veces de forma recorrente sen saber como, e mesmo nalgúns casos acaban por ficar connosco para sempre. Digo isto porque varias veces ao longo da miña vida topeime con este tema que hoxe vou tratar de diferentes maneiras. A primeira vez que souben desta xente foi lendo a etnografía Historia espiritual de Vicente Risco, que é outro personaxe tamén recorrente nos meus estudos e na miña vida. Este estudo de etnografía de Vicente Risco é, sen dúbida, un dos mellores compendios da etnografía cultural de Galiza, que foi publicado na Historia de Galiza de Otero Pedrallo, dirixida por Otero Pedrallo, unha especie de enciclopedia temática
moi interesante, con traballos moi bons. Aí Vicente Risco dá unhas pequenas notas que caracterizan os valuros, que é o tema do meu artigo, e cita sobre todo a Manuel Murguía, que tamén traballara sobre eles e fixera algunhas referencias nunha das súas obras. Ben, isto soubeno hai moitos anos, cando lín iso, chamou a atención, polo que despois vos contarei. Anos despois, estaba escrevendo unha historia cuxos personaxes tiñan algo de diabólico ou algo de sobrenatural ou aparentemente de sobrenatural, e cando estaba a escrevela ocorreume que podía relacionar cos valuros, que eses personaxes podían ser unha reinterpretación dos valuros ou unha actualización do mito na nosa actualidade. Non sei, non me lembro exactamente por que se me ocorreu, pero ao final acabaron transformándose nos valuros. Naquel momento, entón, busquei algunha información máis deste pobo, que non hai moita. Pasaron uns anos, e non sei por que seguía pensando nesta xente, e deume por revisar os apuntamentos que tiña sobre eles, e considerei que, dado o pouco publicado, só o que eu tiña xuntado darían para un pequeno traballo que compendiase todo o que se sabe deles. E fixen, por tanto, aínda máis pesquisa e encontrei novos dados. Xuntando todo iso, pois aí o artigo que publico na Calaique sobre os chamados valuros. Bueno, para entender esta xente temos que ser conscientes de que Galiza mudou moito nos últimos 100 anos, que a Galiza tradicional de 100 anos para atrás era evidentemente moi diferente en todos os aspectos. Hoxe comunicámonos rapidamente, tanto de maneira física cos medios de comunicación actuais ou a través das palabras e das ideas coa internet ou coa telefonía móvil actual. Isto non existía antes, mas a xente movíase moito, especialmente os camiños de Galiza. Había unha maré de xente que se movía por diferentes circunstancias, xente que tiña unha vida ambulante ou polo menos parcialmente ambulante. Nesa Galiza tamén había, ainda sendo moi diferente, había certos servizos ou certa reclamación de servizos parecida agora, non? Agora hai moitos psicólogos, sempre hai moito psicólogo, antes non había, pero había as meigas, había saudadores, había diferentes especialistas que cumprían ese papel. Tamén estaban os padres da Igrexa Católica, pero non conseguían satisfacer a todo o mercado, e entón había moita xente que acudía a este tipo de especialistas. Tampouco había ambulatorios e médicos en todas as aldeas de Galiza, e por iso había outros especialistas en aspectos médicos ou de enfermaxe, como os pastequeiros, curandeiros, menciñeiros. No mundo tradicional, non só galegos, en cualquier cultura tradicional, tamén os males físicos e psíquicos están totalmente misturados, os reais, os imaginarios, os obxectivos e religiosos. Entón, ás veces os especialistas están misturados. Neste ámbito cultural é onde se desenvolven os chamados valuros. A primeira referencia, o primeiro testemunho que temos deles é dun libro publicado no século XVII, datado entre 1625 e 1635. É un libro interesantísimo na nosa historia cultural, do que se fala pouco. Non aparece habitualmente nos manuais de literatura galega, non aparece normalmente nos manuais de historia social da nosa lingua, cando é un dos máis importantes libros publicados en galego nos chamados séculos escuros. A primeira referencia que tiven foi no texto de Murguía citado por Risco, de que falei antes, que chamaba o pseudo Servando. Durante anos non sabía que era iso do pseudo Servando. Finalmente encontrei o libro, e o pseudo Servando é a historia de Don Servando, que é un falso cronicón. No século XVII xa se daba, o que posteriormente se repetirá máis, que hai ricos, burgueses, mercadores, que teñen diñeiro, que son de clase alta, mas non, como se vive nunha sociedade estamental, non poden acceder
a determinados postos da administración pública ou da administración eclesiástica, que estaban moi relacionadas e que eran moi importante, que tiñan moito poder e que accedían a moitos privilexios de todo tipo, tamén os económicos, e que ten sempre quere ter máis. E esta xente que non tiña sangue, entre aspas, azul, pois tiña unha limitación. Isto solucionábase facilmente encarregando a alguén un falso cronicón, que era un libro que pretendía explicar as orixes nobres de determinadas familias, pero falso, pero se inventaba e xa está. Isto é algo que os coñecemos, que a metade dos libros históricos da Idade Media, mesmo posterior, son falsos, ou son manipulados, ou son escritos para justificar diversos intereses. Este falso cronicón é do século XVII, principios do XVII, cando xa había máis de 100 anos que o español se impuxera en Galiza como lingua de cultura e como única lingua da escrita. Por que está escrito en galego? Pois por algo tamén moi interesante. É un falso cronicón que pretende, como digo, justificar a orixe nobre dunha xente que ven da Idade Media. Este libro chamase Historia de don Servando, popularmente o pseudo Servando, porque está atribuído a un bispo de Ourense chamado Servando do século VIII, cando non existían nen bispos en Ourense no século VIII, pero dá igual, a xente non sabía, seguramente, e non dixeron do século antes de Cristo porque non existía igrexa, senón é igual. É reescrito e ampliado por outro bispo de Ourense do século XII, un tal don Pedro Seguino. O interesante é que nesa época tiñan total constancia de que a única lingua que existiu en Galiza antes da chegada do castelán a principios do século XVI era o galego, e está escrito en galego porque senón non engoliría ninguén. Crecer, se presentaba un libro medieval galego escrito en castelán, sabía naquela época que era falso. Interesante, desde o punto de vista actual, para coñecermos que tiñan constancia de que a única lingua de Galiza até había pouco máis de 100 anos era o galego. Entón está escrito nun galego que pretende ser medieval, pero que evidentemente os lingüistas especialistas non nos enganan. É un libro interesante, repito, aínda que supostamente histórico, é un libro de literatura porque inventan historias antigas, historia de Galiza, historias das familias, e é moi interesante. E aí aparece a primeira referencia aos valuros, unha referencia, unha sentenza forte que se repetirá ao longo dos séculos en toda a documentación que fala deles. Fala en concreto, cando fala dos Saavedra, unha familia nobre, que lle di que son dunha zona da provincia de Lugo, e di proceden das montañas Valuras, de onde son os Valuros, e literalmente di que é a xente máis ruín de toda Galicia. Isto que na primeira lectura chamou a atención, porque dicir a xente máis ruín era que a xente ruín, dicir, esta é a máis ruín de toda, ficou grabada na primeira vez que o lín, e repetirase despois posteriormente en todas as referencias a esta xente. Por certa atracción que temos sempre todos o lado oscuro e o mal, chamou a atención esta xente e non me esquecín deles. Cando, para este traballo, pesquisei máis información, vexo que hai máis da que pensaba. Felipe de la Gándara, no mesmo século XVII, fai referencia tamén a eles, e relacionaos co deus Baal. Xa no libro anterior, na historia de don Servando, di que nas montañas Valuras hai un ídolo chamado Baal, e despois fala dos Valuros, de maneira que, ainda que non o di, suxire que os nomes teñen que ver. E Felipe de la Gándara, segunda documentación sobre este pobo, sí que di directamente que se chaman así porque adoraban o deus Valuro, o deus Baal. O deus Baal é un deus semita, fenicio, cartaxinés, que é claro que é imposible que sobrevivese cualquier tipo de culto en Galiza se alguna vez houbo a este. Xosé Cornide, un importante ilustrado no século XVIII, fala nas súas cartas da comarca da Valura. Isto nunca mo contaran, non? Que existiu en Galiza unha comarca chamada Valura, identificada coa Terra Chá, e as montañas Valuras que están na Terra Chá. Todo relacionado cos Valuros é un pouco misterioso, é un pouco contradictorio. Galiza é un país moi montañoso xeográficamente, excepto a Terra Chá, e falan das montañas Valuras na Terra Chá. Hai algún monte na Terra Chá, pero hai poucos, e de pouca altura. Posteriormente, tamén no século XVIII, hai documentos de Mondoñedo que falan da comarca de Valura, e que é unha comarca próxima a Mondoñedo, claro, é a Terra Chá. Neste caso, Valuria, as veces Valura e outras Valuria.
Xa no século XVIII, o erudito Xosé Villamil e Castro publica un libro en que lle dedica bastantes páxinas aos valuros e, ademais de recoller o que aparece en documentos anteriores, pois dedícalle todo tipo de cualificativos ningún bonito, cousas como falsarios, malsíns, trapallóns, leriantes, o sea, sempre son cualificados moi negativamente. Murguía, que citei antes, no seu libro Galicia, publicado en 1878, chamalle raza maldita. E defíneos bastante ben, porque di que son unha mistura de sacerdotes, médicos e feiticeiros. Posteriormente hai novas citas, xa no século XX, de Lence Santar, o citado Risco. En 1980, Rielo Carballo, que da Terra Chá, di outra cousa curiosa. Di que facían cerimonias rituais secretos con vestiduras sacras. E Vázquez Saco, tamén no século XX, chamalles, consideraos unha tribu, e di que nele se mistura a idea de maldade e superioridade fetichista. Bon, isto como introducción chama a atención, non? De quen raio esta xente. No artigo o que publico tento tamén explicar de onde ven a palabra valuro, e hai moitas etimoloxías posibles, pero ningunha certa ou ningunha comprobada. Parece o máis probável que valuro ven de un topónimo hoxe desaparecido que é Valura, referido a Terrachá. E de onde ven Valura? Pois non está claro. Por esta razón de non saber cal é a etimoloxía, encontramos Valura ás veces con B e outras con V. Mesmo hoxe na Terrachá, onde se produciu unha pequena reivindicación dos seus antepasados valuros a finais do século XX, hai unha asociación de teatro que se chama Os Valuros con B, e hai un grupo de música que son Os Valuros con V. E como xa citei varias veces, os valuros son ambulantes, pero os ambulantes galegos sempre son ambulantes temporarios, teñen un lugar de orixe. O lugar de orixe é a Terra Chá, en concreto esas montañas valuras un pouco misteriosas, e máis exactamente moitos os autores que falan deles citan Castro de Rei e Cospeito como o seu lugar de orixe. E aparece tamén nas referencias a eles moitas veces citadas as lagoas que hai ali, a lagoa de Caqui de Santa Cristina na Terra Chá. É moi curioso porque aparecen na cultura popular, aparecen en refráns, por exemplo, muller da valura e de Lugo home, libéranos domine. E aquí aparece un refrán recollido no século XX e fala do topónimo Valura, quer dizer que a principios do século XX non estaba aínda moi perdido ou había certa memoria disto. Outro dito da Terra Chá, os de Triabá, valuros. Triabá é unha freguesía de Castro de Rei que reiteradamente se identifica cos valuros. Hai algunha cantiga popular, por exemplo, unha que di valuro porque vas preso, señor, por cousa ningunha, porque roubei un ramal e detrás viña unha mula. Un ramal, un cabresto, unha corda para levar o gando. Por tanto, outra vez esta vinculación coa marginalidade e mesmo coa delincuencia deles. Hai algún conto popular, non vou referir agora tamén, que fala dos valuros, sempre nesta liña de, por un lado, feiticeiros, por outro lado, xente que non é de fiar. Nos dicionarios galegos, desde os antigos, aparece o termo valuro. O dicionario vocabulario do Padre Sobreira do século XVIII defíneos tamén como persoas desprecíveis, ruíns, sempre os mesmos cualificativos denigrantes. E na maior parte dos dicionarios galegos aparece como tamén sinónimo de bruxo ou feiticeiro. Na cidade de Lugo hai unha rúa que se chama Valuro, a Rúa do Valuro. Ángel Fole conta que cando vivía en Lugo, conta que de neno ían bañarse no río Miño, nun lugar que se chamaba a Aceña do Estudante, e que os rapaces tiñan moito medo porque había un señor, un paisano, que lles batía se pasaban pola súa, tiñan que pasar pola súa leira para chegar á Aceña, e ele sempre lles batía, e que chamaban o Valuro, e que Ángel Fole non sabe por qué. Testemunhos posteriores actuais din que ese lugar se chama o Caneiro do Valuro. Na literatura galega contemporánea tamén aparecen referencias aos valuros, case sempre de autores desa zona. Hai poemas de Manuel María que os cita, hai nun conto de Cunqueiro, de xente de aquí a colá, Darío Soan Cabana no libro dos moradores dedícalles tamén un capítulo, etc. Bon, xa para acabar, detrás de todo isto que hai, que o que ao final do meu artigo tento esclarecer, de todo isto que nos chegou a nós,
que é verdade, que podemos concluir. Evidentemente hai cousas que non poden ser, iso que se atribuía como adoradores do deus Baal é imposible, a sobrevivencia de cualquier crenza pagá independente da Igrexa Católica. O paganismo cheganos a través do cristianismo, misturado co cristianismo, pero non deuses semitas. O que practicasen ritos sagrados secretos parece bastante extraño, porque iso daríalles o carácter de seita que en ningún momento parece que o fose. Tal vez podían ter finxido iso para impresionar a incautos. O certo é que os baluros sí que existiron, porque temos moitos testemunhos deles, e algúns próximos a nós. E mesmo ese topónimo Balura, de onde eles procederían. Podemos acreditar que, tal como din os documentos e testimonios, que se dedicaban a curar males do espírito. Iso era habitual na Galiza tradicional. Curaban o mau de ollo, o mau ollado, como outros moitos grupos, como os pastequeiros, por exemplo. Non sei se vos soan, os pastequeiros era un colectivo de Pontevedra, e pouco, ainda había algún, que se dedicaban a isto, a curar o mau ollado. Non ten nada de particular que os baluros tamén o fixesen. Os baluros tamén se relacionan cos meciñeiros ou cos curandeiros, que tamén curaban doenzas reais das persoas ou dos animais. Iso relacionaría cos menciñeiros. Parece que se atribuían, e a xente atribuían, poderes sobrenaturais, como tamén tiñan os saudadores, que eran outro tipo de profesionais galegos que dicían que tiñan uns poderes sobrenaturais porque naceran con eles e podían curar todo o mal. En este caso, os baluros practicaban, por exemplo, exorcismos. Eles facían de todo, eran polivalentes, valían para todo tipo de cura. Isto de practicar exorcismos trouselles problemas coa Igrexa Católica, porque eles teñen a exclusiva, a única licenza para practicar exorcismos. Hoxe hai menos, pero naquela época parece ser que era moi frecuente que dicían o diabo entrase no corpo das persoas. E había moita procura destes servizos. Hai cartas de obispos condenando os baluros, dicendolle a xente que non lles fixese caso, que eles non tiñan ningún poder, con pouco éxito. Mesmo foron acusados de practicar os falsos petitorios. Nesa época, a populación galega, como sabedes, sempre estivo moi diseminada, e os grandes santuarios, onde a xente peregrinase de cando en vez, non sempre ia ali, entón a Igrexa dáballe licenza a determinados pedintes para que pedisen en nome dun santuario, dunha igrexa, dun bispado, e que a xente dese diñeiro, e esta xente ia por toda Galiza pedindo con esa licenza. Hai noticias confusas sobre os baluros, porque o Lence Saltar ti que tiñan esa licenza, pero outros din que as falsificaban. E hai algunha carta do bispo, dun bispo de Mondoñedo, que di a xente que non lle dea nada aos baluros, que mentira, que non teñen licenza para pedir en nome do bispo diñeiro. Os baluros, por tanto, teñen que ver, por un lado, con este tipo de profesionais que se dedicaban á cura dos bens materiais, das dores e males materiais e espirituais, e teñen tamén que ver cos ambulantes porque son ambulantes. Que é o que diferencia? O que fai deles algo particular é que é o único colectivo que coñezo que é ambulante e que se dedica a estas actividades. Normalmente os menciñeiros vivían nun lugar e ali a xente, os pastequeiros estaban en Pontevedra, nas parroquias de Figueirido e por aí, até hai pouco ainda o sabía, e a xente ia ás súas casas a procurar os seus servizos. Estes ofrecían de maneira ambulante. Os ambulantes que dicía antes que por marees enchían os camiños de Galiza até non hai moito tempo, eran de dous tipos. Por un lado, os profesionais. Os máis coñecidos son os afiadores, os paragüeiros, pero había tamén músicos, feirantes e todo tipo de profesionais que percorrían Galiza temporariamente, unha parte do ano, ofrecendo os seus servizos. E por outro lado estaban os moinantes, vagabundos, pedintes, charlatáns, vigaristas, xente que se aproveitaba de calquer coñecimento e da inocencia e ignorancia da xente para viver a custa dela. Por este motivo tamén os ambulantes honrados, os que se dedicaban ao seu oficio, eran vistos con desconfianza sempre pola xente non nómada, pola xente sedentaria. Para finalizar, o resumo sería este.
eran un grupo de ambulantes que se dedicaban a actividades pouco, ou se diríamos, honestas naquele momento, ben consideradas, e sobre todo que conseguiron exercer a súa profesión inspirando unha mistura de respeito e temor entre a poboación, porque practicaban tanto, digamos, o ben como o mal, e ameazaban a quen non utilizase os servizos de funestas consecuencias. E isto estendeuse por toda Galiza e fora dela, porque tamén andaron por España e Portugal. É posíbel, iso non o poño no artigo, pero con probabilidade, e dado que eu estudei os criptoleptos e as falas relacionadas coa etnolingüística, que como grupo terían tamén a súa fala secreta, algún tipo de xirio. Para rematar xa, que foi dos valuros? Por que desaparecen e como? Ben, o desaparecer un modo de vida, o desaparecer a sociedade antiga, a sociedade tradicional, pois quedan sen clientela. É imposible, podemos especular que moitos deles que se reciclaron e en profesións modernas que tamén viven un pouco da superstición ou da inocencia da xente. Temos tamén moitos supostos profesionais que len o futuro, que botan as cartas, con moito éxito de público en xeral, ou os sustituindo os menciñeiros moitísimas pseudociencias ou moitas medicinas chamadas alternativas que tamén gozan de moita clientela. Aí poderían estar os novos valuros. Outra posibilidade é a que eu especulei no meu conto e teríades que lelo para saber cal é a outra opción. E máis nada, obrigado pola vosa atención. Ben, non sei se cabe algún comentario ou pregunta da parte do público, e se non cabe, pois damos xa por encerrado este acto. Nada, seguimos no bar. Moi ben, pois moito obrigado pola vosa asistencia.